Sobrevoamos o Monte Meda en Xunqueira de Espadanedo e unha vez que aterramos na Ribeira Sacra Ourensá non se levanten, permanezan atentos á pantalla e agárrense os seus asentos como poidan porque os niveis de adrenalina vanse disparar. Estes ciclistas que aquí ven tan tranquilos son verdadeiros kamikazes e o pasado 6 de outubro demostrárono no Campeonato de Galicia de Descenso. De todo un centenar de riders montáronse coas súas bicicletas nos vehículos de organización para buscar o punto máis alto do percorrido deseñado polo Clube Ciclista Maceda. O DH Xunqueira celebrou a súa terceira edición e, ademais de repartir as coroas de campións autonómicos, tamén exerceu de última xornada da Copa Galicia. A cita máis importante do ano tivo como escenario unha espectacular baixada de 2,5 km. Pero antes de lanzarse costa abaixo, os participantes tiveron que subir a pé o último treito para chegar á liña de saída. Culminada esta peregrinación, a sorte estaba botada. A cada piloto só lle queda agardar a chamada dos xuíces árbitros e dalo todo neste descenso de 500 metros de desnivel acumulado. Os primeiros en botarlle un pulso ás leis da gravidade foron os participantes da categoría de enduro. O terceiro mellor rexistro marcouno José María Romero, do Fornelos de Montes. Segundo sería Antonio Álvarez, do Cerezo Bikes, que rematou a 2 segundos do gañador. Adrián García, do Compostelano, impúxose nesta proba do DH Xunqueira, que non formaba parte das categorías do Campeonato de Galicia. Despois do aperitivo do enduro, entraban en acción os especialistas no descenso. Nos Máster 50 só participou Moisés Aparicio, do Taume. O non alcanzarse o mínimo exixido de pilotos non se puxo en xogo mallot de campeón autonómico, pero a actuación de Aparicio serviulle para adxudicarse a Copa Galicia da súa categoría. Disputou o título nos Máster 40. Este salto asinou no terceiro clasificado Fernando Rodríguez, do Motobike. Os pilotos facían dúas baixadas, a clasificatoria e a final. A orde nos Máster 40 foi idéntica en ambas quendas, con José Montenegro, tamén do Motobike, na segunda posición e anotándose a xeral da Copa Galicia, mentres que José Manuel Bardía logrou a victoria en Xunqueira. O Ciclos Quintena, que defendía a coroa, venceu con 6 segundos de vantaxe. O seu tempo, 3 minutos e 54 segundos. Xa lles advertimos ao principio que as emocións fortes estaban garantidas. Fíxense como baixou a tumba aberta o terceiro clasificado Máster 30, Carlos Díaz, do Jarnachas. Daba a sensación de moita velocidade, pero aínda máis rápido baixaron outros dous pilotos na súa categoría. Iván Mourelo, do DH Galicia, fixose coa medalla de prata. E a de ouro non se lle escapou o gran favorito, Manuel Pellón, do BDM das Pontes, impúxose cunha renda de 4 segundos, metendo o crono en 3 minutos e 42 segundos. Volvemos á saída para gozar co acontecido nos cadetes. A terceira praza correspondeulle a Borja Fernández. Este resultado otorgou ao do Coruxo o primeiro posto na Copa Galicia. No campeonato finalizou Marcos Avalo, do Castro Bikes. A súa habilidade sobre a bicicleta non bastou para que acadara o primeiro posto. Un segundo máis rápido baixou Raúl Miranda, do Coruxo. Aquí temos o novo campeón deixando claro que os máis novos veñen dando gas. Atraer a máis mulleres é a materia pendente desta modalidade. En Xunqueira competiron 4, coa elite Gema Chapela, do Kamikazes, subindo o terceiro chanzo do podio. Voando neste descenso atopamos a Estefanía Cabarcos, a do BDM, campeoa de Europa Máster 35 esta temporada. Tivo que conformarse nesta ocasión coa prata e coa victoria na Copa. O título do campeonato por segundo ano consecutivo levou o nome de Uxía Álvarez. Esta rider do Coruxo, aínda en irá de cadete, triunfou cun rexistro de 4 minutos e 59 segundos. Cos juniors, categoría na que a pugna pola segunda e terceira praza estivo emocionante, con 5 riders nun abano de 6 segundos. Ismael Romero, do Ponteareas, clasificouse terceiro, igualado a segundos co subcampeón Senén Bastos. O do Avanza pegou chimpos como este para certificar de paso o seu primeiro posto na Copa Galicia. O gañador sen discusión en Xunqueira foi Marco Martínez. Aquí temos o do Corbelo ofrecendo un recital.
Non só se impuxo entre os juniors, o seu crono de 3.41 situouse como segundo mellor na táboa scratch, a de todos os participantes. O máis vibrante de todas as batallas protagonizaron aos sub-23. Menos de 6 décimas separaron os tres primeiros. Kevin Méndez do Roca Sport Gian quedou terceiro neste axustado pulso. O segundo pasaba por riba das rochas. Alejandro Paz do Compostelano acariciou o campeonato e anotouse a Copa Galicia. O dobrete impediulle Víctor Mariño do X-Vice, gañador en Xunqueira, onde tivo quiro límite sen deixar de recrearse cada vez que tivo oportunidade. Por último, na categoría raíña masculina, Javier Fernández mellorou na final o seu crono da clasificatoria e o do Traviesas alzouse coa terceira posición. O rider do Turocua asinou unha fazaña, saindo cunha bici prestada na final. Peleteiro creceuse ante as adversidades e gañando a Copa Galicia. O triunfo no campeonato, sen sobresaltos, correspondeulle a quen poñía o título en xogo. O naronés Marco Veiga non fallou e venceu por segundo ano consecutivo na cita máis agardada da temporada. Na clasificatoria abrallou cun tempo de 3.35 e sen arriscar tanto na final, impúxose cun rexistro de 3.38. Triunfo do Ciclos Quintena con 3 segundos de vantaxe na táboa scratch sobre o júnior Marco Martínez nas mulleres. Victoria Uxía Álvarez por diante de Fanny Cabarcos. Y bueno, tuve una clasificatoria realmente buena. La verdad es que salí dosificando porque no sabía muy bien cómo iba a marcar los tiempos ni estar la cosa, y me salió una bajada segura. Y en la final, bueno, tenía los tiempos controlados, sabía cuál era el mejor tiempo y estaba un poquito lejos de mi tiempo de la clasificación. Y salí pues seguro, asegurar mi bajada, salí cómodo, llegué a meta y feliz con el resultado. Ser campeón gallego, élite y absoluto, pues siempre es un honor y motiva mucho. Último campeonato do calendario de BTT en Galicia, fin de festa en Xunqueira de Espadanedo. Sorrisos, unha mensaxe de non a violencia de xénero nun podio que subiu Adrián García para recoller o trofeo como gañador na categoría de enduro. Nos Máster 50 o recoñecemento para Moisés Aparicio Santa María. José Manuel Verdía recibiu o mallot de campeón de Galicia Máster 40. Manuel Pellón foi coroado rei autonómico nos Máster 30. Outra foto para o recordo, a de Raúl Miranda, vencedor nos cadetes. Nas promesas que xa son case realidades nos juniors, triunfo de Marco Martínez. Se houve unha competición igualada, esa foi a sub-23 con Víctor Mariño no máis alto do caixón. Os dous títulos das categorías raíña repetiron gañadores respecto aos 2018. Uxía Álvarez triunfou nas mulleres e nos homes prolongou o seu dominio Marco Veiga. Isto foi todo en De Xunqueira. Moitas gracias pola súa atención e ata vindeiras citas co ciclismo galego.